A Ostra situou no mapa da excelencia gastronómica Arcade. De aí que esta vila de Soutomaior celebre cada primeira fin de semana de abril unha festa gastronómica de exaltación deste bivalvo. Con todo, a ría produce outras grandes riquezas. É unha ría de enorme diversidade e na festa da Ostra tamén estarán presentes anguías, ameixas e chocos. Dende fai como 3 anos, creo que empezou, a cofradía decidiu poñer como un stand en plan degustación para dar a coñecer os produtos que se pescan nesta ría, que como son a anguía, os chocos, as ameixas. A verdade é que é un produto que é moi pouquiño, que lle chaman a quisquilla, que tamén aparece na festa. Nos chamamos de quisquilla, pero en realidade é como un camarón pequeniño, que aquí nesta ría non crece máis. A anguía é un peixe un tanto extraño, que por aquí é na única zona do que hai é nesta ría. Nos le vendemos moito a Portugal, normalmente en época boa, ao mellor 200 kilos a semana para Portugal e outros tantos para Ourense, algún que queda por aquí nos bares da zona para comercializar un pouco por aquí pola zona. Se veña con un pedido de 3 kilos, lunes collerei outra vez, iso, como forma se vai gastando. Un par de veces a semana, traballámola sobre todo para fritir e por encargo tamén para guisar ou incluso para empanada, tamén quedan esa anguila grande, ten esa graxa que queda moi ben na empanada. Compramos de pouco en pouco para que o produto estea fresco sempre. Tamén se leva moita para fora, para Ourense, por exemplo, que hai moita tradición de anguía. Casi toda a anguía sale daqui da cofradía de Arcade. Bueno, e agora o máis importante, hai que ir a comelas. Ou a facelas, polo menos. Sempre me gustou, é unha tranquilidade vivir no mar. Nos saímos a largar os luns ás 12 da mañán e temos que ter todo recollido o sábado ás 12 da mañán. E logo que durante a semana, pois levantámonos a un horario cando se fai de día, máis ou menos, para mirar. Vamos dende as 7 da mañán como hasta as 12, 4 ou 5 horas, debe de ser máis ou menos unha xornada, se non se te complica nada, claro. Nos levantamos as redes, marcamos o sitio e se ten algo volvemos a largar no mesmo sitio hasta o día seguinte. Mira, de hecho las anguilas se pescan en esto. Esto que hay en el fondo chámase ceba, é donde botamos as redes. Un tipo de alga? Sí, é como se fora a erva do campo igual. Botamos as redes donde hai ceba. Unha alga donde habitualmente vive o choco e a anguila. Mira, aquí ven algunha. E aquí temos as anguías. Nos afectanos o se fai norte, se hai lúa, se fai calor, se hai unha riada. Hai días que podes coller 1 kilo e hai días que podes coller 50 ou 60, depende moito. Nada así que botamos 80 por barco, son as que nos permiten. Vayan os tripulantes que vayan, as redes son por barco, non son por persoa, non é como a ameixa. O bo que ten a nosa rede tamén, que no medio, pois ven a quisquilla, o camarón, e veñen os chocos, e veñen un pouco peixe variado. Unha das cousas que máis me gusta do meu traballo é a liberdade, que son a miña propia xefa, que se un día non me apetece vir, non veño e nadie me vai dicir nada, que teño as tardes libres para poder disfrutar do meu neno, a tranquilidade que che dá a ría, realmente non hai ruido, non hai xente, esta tranquilidade que non a tes en ningunha fábrica, ningún xefe. A mí me gusta traballar moito donde as Islas Albedosas e despois outra zona que me gusta moito é aquí que vamos a estar cerquiña a hora dela, que lle chaman as Tres Pontes e Souto Xuste.
se mira moi bonito. É unha das zonas que máis me gusta. A Anguía non somos moitos barcos, aquí na ría solamente hai 33 licencias, creo que son 33, 34 licencias. A Anguila non vai a lonxa, nós temos un precio estipulado todo o ano, que estáse comercializando 14, 16 euros máis IVA. Deixámoslle moito tanto por cen a cofradía, tampouco temos gasto ningún, porque non é como a meixa que despois hai que sementar, eses cartos hai que invertir outra vez para producir a anguila, non, a anguila nace sola, non hai que invertir nela, entón é maior beneficio. O que esta zoa da ría, o que máis cartos está deixando ahora mismo é a anguía e o marisqueo a pé, porque realmente o marisqueo a flote este ano tuvimos que marchar pa Moaña e por aí a marear, porque aquí os bancos están moi explotados. Somos moitos a traballar, porque creas que non esta ría dá de comer a moita xente, e poucas cofradías a sementar. Entre a contaminación, que as depuradoras non están facendo moito o seu traballo, que podese mirar, a verdade que o fondo está moi lodoso, e outro problema que temos ahora mismo os arroaces, que dende que entraron de rande pa dentro, pois entre o que comen e o desfeito que nos fan nas redes, que temos que estar seguido arranxando nelas ou tirándoas e tendo que facer outras, a verdade é que notase moito, é unha cousa que se nota moito. Son dos que van aos chocos, mira outro. Ben, un quilo e pico e ainda tiña. Mismo os compradores que veñen a buscar a anguía, ou tanto os portugueses como os do Ourense e todo por aí, recoñecen que a veces iban a buscar a Francia ou a Valencia, pero non ten sabor. De feito, nos esta semana que non tuvemos pola lúa que hai, non tuvemos moita venta, hubo compradores hasta que se enfadaron con nós porque querían anguilas e non temos produto para venderlle, e, bueno... A anguila prometida, da ida abaixo da cofradía. Bueno, a ostra que tal é? É boa. É boa. Son 3,5 kg e non había máis. E a ostra chegou? A ostra sí, acaba de chegar ahora mismo. Témola aquí. Ah, a meixa tamén, veixe. A ostra en Arcade é o motor da hostelería. De feito, a festa o está demostrando, cada vez máis xente, cada vez funciona máis, e, bueno, a ver o que aguanta. Na ría, pois, aquí encontramos a anguía, os choquiños, camarón, a nécora, no seu momento, claro está, a centola da ría, as navallas e as ameixas. A gastronomía aquí en Arcade está moi de moda. De feito, a xente se desplaza moito, ven desde Vigo, Pontevedra, Santiago, Coruña. Temos unha clientela moi boa e unha xente que, bueno, que lle gusta Arcade. Pois será porque ofrecemos uns bons produtos, non? E hai moita restauración, moitísima. A anguía cada vez se consume máis. Agora vamos pasar a limpialas, hai que botarlle un pouquiño de sal, xa se van limpiando elas solas, porque ao frotarse xa sacan a baba que teñen. E nos facilita un pouco máis a nosa limpieza, máis rapidez. Pois repasamos nós. A ostra para nós é un motor importante. O día que non hai ostras, nós xa non abrimos contentos.